Que tal, como estades? Un memorial honrará desde o 23 de marzo as vítimas da represión na comarca de Celanova. O Comité da Memoria Histórica puxolle nome e apelidos ás 90 persoas que foron enterradas no cemiterio de San Breixo entre os anos 1936 e 1943. Algúns eran sacados de noite da cadea e aparecían paseados de mañanciña. Os presos que estaban dentro do mosteiro, pois os iban paseando por toda a comarca. Causaba un efecto a primeira hora da mañán tremendo porque a xente erguíase para traballar cedo e se topaba co espectáculo de cadáveres nas cunetas. Pero ademais hai pouco soubose que en Celanova había tamén unha prisión de mulleres. Arredor dun 100 viviron encerradas no edificio da Praza das Pitas entre agosto do 36 e abril do 38. Ata alí eran conducidas mulleres destacadas da vida política e sindical, pero tamén nais, irmás ou fillas de figuras sinaladas da zona que o réxime quería castigar. Eran nais, irmás ou mulleres que protexían as súas familias, os seus homes que estaban no monte e entón capturábanas a modo de chantaxe para poder localizar os seus obxectivos. É o caso de María del Valle. Morreu paseada 15 meses despois do fusilamento do seu fillo Manuel. A avoa sacaronna da cárcel, non lle dixeron nada á familia, con unha rapaza que se llama Torres, que pertenecía ao GT, cerca de Xinzo, nun trozo da carretera que lle chaman As Lamas. Pois aí pegáronlle un tiro e deixáronnas botadas na carretera hasta que a encontraron o día seguinte pois aos paisanos do pobo. No capítulo de hoxe poñeremos o foco na situación das mulleres represaliadas durante a Guerra Civil e o franquismo na comarca de Celanova. Falaremos tamén da detención e encerro do poeta Celso Emilio Ferreiro. Andando polos bares e tascas de Celanova, seguramente por efectos do viño, pola amargura que podía ter ou polo que fora, pois dedicouse a dar berros de viva Rusia. Foi denunciado e foi detido. O capitán militar de Ourense pois había dictado que o fusilaran na plaza. O caso é que meu pai estuvo no almacén, pero convertido por motivos de necesidade en calabozo. Estuvo ali 3 días e 3 noites. Arrancamos de contado este capítulo 3, adicado a Celanova da ferida aberta no 36, pero antes repasamos, como sempre, algúns asuntos que foron noticia estes días. Son as novas da memoria. A Fiscalía de Dereitos Humanos da Coruña abre dilixencias tras as escavacións realizadas polo grupo Estagra na fosa de Vilacova, en Lousame. Faino despois de que apareceran restos humanos durante a operación de busca, localización e exhumación de persoas desaparecidas durante o franquismo o abeiro do Plan de Memoria Democrática de Galicia. É a primeira vez que se instrúen dilixencias de investigación procesais por un caso destas características. Constituído en Narón o Consello Municipal de Memoria Democrática, o primeiro que se formaliza en Galicia. A reunión acudiron representantes de todos os grupos políticos, pero tamén o presidente da Asociación Memoria Histórica Democrática e os historiadores Enrique Barrera e Xosé Manuel Suárez. Entre todos acordaron analizar se é pertinente cambiarlle o nome a algunha rúa para datar a Lei de Memoria Histórica Democrática e estudaron tamén a posibilidade de que se declaren lugares da memoria democrática emprazamentos senlleiros como os Camposantos do Val, San Mateo e San Xiao, a escultura da Revolta do Pan ou a vivenda da familia Díaz Corral, na que daban a cubillo a veciños perseguidos durante a dictadura. O Concello da Coruña solicitará que a Casa Museo Casares Quiroga sexa recoñecida como lugar de memoria democrática. Casares Quiroga presidiu o goberno da Segunda República ata que estourou a Guerra Civil o 18 de xullo do 36. O goberno local pediu este recoñecemento coincidindo co 75 aniversario da súa morte. Na actualidade, 18 localizacións en España están recoñecidas como tal. Ningunha delas está en Galicia. Instalados 10 novos Stolperstein en homenaxe aos 10 coruñeses deportados nos campos de concentración nazis. Podedes ver estes adoquíns de bronce nos barrios de Catro Camiños, Os Mallos, Zalaeta, Monte Alto, Pescadería e a Cidade Escolar.
A iniciativa forma parte das accións promovidas polo Concello e a Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica para conmemorar o Día Internacional en recordo das vítimas do Holocausto. A Coruña foi o primeiro municipio galego en sumarse a este proxecto global que está xa presente en máis de 25 países. E co gallo do ano Castelao, hoxe chegarémonos ata o Consello da Cultura Galega que anda na procura de material inédito ou pouco coñecido do intelectual de Rianxo. Se quedades con nós, coñeceré de la intrahistoria do único material sonoro que se conserva de Castelao. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, Afonso Vázquez Monxardín, que daquela fora o promotor un pouco do arquivo sonoro, mercé as viaxes que se facían a Bos Aires, acabou, digamos, batendo con este documento, ¿no? Con este documento sonoro que fora un pouco preservado a partir, digamos, da custodia de Tacholas, do famoso actor galego que de alguma forma é amigo de Castelao e da súa familia, non? Entón foi cando se puido recuperar e de alguma forma traer de novo para Galicia, non? A ferida aberta no 36. Un podcast de Nuria López. Hai uns días, o Comité da Memoria Histórica de Celanova daba a coñecer os nomes das 90 persoas asasinadas na vila entre os anos 1936 e 1943. Encerrados na prisión central situada no Mosteiro, algúns eran sacados de noite para pasealos e aparecían a mañá do día seguinte tirados nunha cuneta. É o caso de Manuel Fuentes Canal, membro do Seminario de Estudos Galegos e colaborador da revista Nós, detido 22 de xullo do 36 e asasinado case un mes despois xunto a seu irmán Emilio. Os seus nomes abren esa negra listaxe de asasinatos cometidos polos fascistas nas que se atopan tamén os 7 asturianos fusilados en setembro do 39 e cuxos corpos acaban de ser exhumados polo grupo Istagra da USC. Todos eles serán recordados nun memorial deseñado polo artista plástico Baldomero Moreiras que se instalará o día 23 de marzo. Conversamos xa con Ixinio Arauco, secretario do Comité de Celanova. Ixinio, ata Celanova chegaban centos de presos da prisión central que eran encerrados no Mosteiro, non? Sí, os primeiros presos chegaron a Celanova de Ourense porque xa nos primeiros días do golpe non tiñan cabida xa na prisión provincial de Ourense. Entonces empezaron a desplazalos hacia varios espazos de reclusión, entre eles o Mosteiro de Celanova, porque ainda que non tiña instalacións adecuadas, pero tiña moita amplitud para recluir moita xente. Porque aproximadamente de que volumen de internos estamos a falar nesas épocas máis duras? Na primeira época foron centos, porque os recluíron no que era no antigo refertorio do que era o convento, onde comían os monxes. Despois, a medida que foron deteñendo máis xente, pois os foron recluindo na parte do claustro do Poleiro, o claustro neoclásico, non? Donde tiñan as instalacións os escolapios, o colexio de escolapios, non? Contan os historiadores que as condicións de vida dos presos que chegaban ata alí eran penosas, vivían hacinados, carecían do máis básico, non? Sí, o sea, nos primeiros instantes, sobre todo no refectorio, iban metendo xente. Era o que decía Elixo Rodríguez, non? Que a medida que iban metendo xente, pois iban facendo espacio cos presos que iban paseando e os que iban reclutando forzosamente no exército sublevado, non había espacio. Despois xa che digo, na parte do Poleiro, pois xa era máis amplio e chegou a vir, oscilaban entre os 1000 presos, non? No momento máis
de maior número de presos, chegaron a haber 1.300 presos. 1.300 presos. Desde o 36 ao 1943 pasaron por o que foi o mosteiro sobre unhas 6.000 persoas. E como pasou noutros penais e tamén noutros campos de concentración franquistas, os responsables sometían os internos a un réxime de terror, estaban esas temidas listas, non? Que che sacaban pola noite e a moitos os sacaban dali para pasealos e deixalos tirados nunha cuneta, non? Sobre todo, isto foi máis intenso nos primeiros meses do golpe, non? O sea, sobre todo o primeiro ano do ano 36 ou a finais do 37 foi cando foi máis intenso eso, porque digamos que eran execucións sin xuicio previo, non? Pues, había esa tensión que non sabías o que che iba a pasar, o sea, chegaban con unha lista e cada noite pues, os pasaban, ou moitos deles a medida que fomos accedendo a documentacións vías orde de liberdade e coincidía cos presos que executaban ese mismo día, o sea, coinciden as mortes con esas ordes de liberdade. E os perfís dos represaliados e asasinados respondían a unhas mesmas características ou eran moi heteroxéneo? É dicir, había persoas comprometidas politicamente, xente da cultura ou tamén cidadáns anónimos que nada sospeitosos de ter feito ningunha actividade. En primeiro lugar, iban por os máis significados, non? Tanto políticamente como culturalmente, pero despois xa pasábamos o segundo término, que eran persoas ou ben que eran traballadores ou que de algún modo eran coñecidos por apoiar de algún modo as forzas da Fronte Popular ou que se habían significado nas campañas ou tamén esa segunda parte serían os familiares, cando non podían prender a estas personas que che digo, os máis significados, iban por os familiares, incluso por os pais ou por as hai casos de mulleres, de nais, irmáns. O sea, cando non podían detener a estas persoas significadas, iban por os familiares, non? O sea, non eran especialmente políticos, digamos que respondía a un exercicio do terror para atemorizar a toda a población. E ese mapa do terror aí na comarca de Celanova, ata onde nos leva? Onde eran as execucións así máis numerosas? En Celanova hai que recoñecer que non houve dentro da comarca, a excepción de 2 persoas que están documentadas, non houve execucións, pero o que sí facían as persoas que estaban, os presos que estaban dentro do mosteiro, os iban paseando por toda a comarca, por todas as saídas, o sea, hacia o Furriolo, por a carretera de Xinzo, por a carretera que vai a Lleriz, por a carretera que vai a Quintela de Delgado, por a carretera que vai a Ourense, por todas as comunicacións radiais que hai en Celanova. Entonces eso causaba un efecto a primeira hora da mañán tremendo, porque a xente erguíase para traballar cedo e se topaba co espectáculo de cadáveres nas cunetas. Teño entendido que tamén localizaron unha enorme fosa común no propio cemiterio de Celanova, non? E que se realizaron excavacións recentemente nesa zona. Sí. Eso xa forma parte de algo máis tardío. Isto foi uns milicianos asturianos, unha partida de 30 presos que trouxeron en outubro do 38. Foron xulgados en outubro do 38, pero a principios do 39, en febreiro, os
puxeron a 30 condenados a morte a Celanova, non? E conseguiron identificalos? Os 7 que buscábamos, que foron executados nas tapias do cementerio de Celanova, pois dises 7, pois dimos localizado a 3 familias e foron identificados con éxito. Despois restan 4 máis que non demos cas familias ou demos cas familias e non tuveron interese en continuar. participar. Non sei se hai unha cifra aproximada de cidadáns en Celanova que foron apresados ou executados durante eses anos, deses primeiros anos do franquismo. Neses primeiros anos ainda non se sabe exactamente o número dos que foron executados, porque o que está documentado e o que aparece nomes e voces, estaríamos falando de unhas 15 persoas que estén documentadas, vale? O que pasa no entorno de Celanova, o que pasa que moita xente era levada a outras zonas e eran fusilados, por exemplo, os levaban a Ourense e os fusilaron ali, os levaban a Monte de Ramo, os levaban a Salas, en Bande, o sea, pero que no entorno de Celanova, o que falamos do Furriolo, por exemplo, non? Que é emblemático, e ali están documentadas 15 personas, pero non quere dicir que sean esas 15, ainda a día de hoxe non se sabe o número exacto dos que foron executados. O ano que ven vanse cumprir xa 90 anos do inicio da guerra. Supoño que despois de tantos anos ainda siga habendo moitas lagoas sobre o que pasou ou non. Teñen aberta algunha liña de investigación dentro do comité ou algo que queiran investigar agora aproximadamente? Sí, agora mismo, pois, o que tratamos é de seguir investigando no tema do Furriolo, non? Tratar de sacar algunha testemunha que poda quedar por aí, o sea, porque eso falase moito de que hai algún tipo de fosas aí, inda que non están localizadas, non temos ubicación no Furriolo, ou da identidade de algúns dos que apareceron mortos que costan como descoñecidos, e tratar de buscar documentación que hasta ahora non saliu a luz, está ao mellor en fallaos ou guardada en armarios, en queixós, fotografías, que aparezcan tamén familiares, non? Pois Hixinio Arauco, secretario do Comité de Memoria Histórica da Comarca de Celanova, moita sorte nesas investigacións e grazas por compartir toda esta información connosco. Un saúdo. Moitas gracias a vos. Hai pouco soubemos que en Celanova funcionou durante os primeiros anos da guerra unha prisión de mulleres a que eran conducidas aquelas consideradas perigosas para os fascistas. Calcúlase que arredor de 100 puideron estar ali presas durante aqueles anos da guerra. Ata ali levaron a María del Valle Lozano, a nai do poeta Manuel Gómez del Valle, afiliado ao Partido Comunista e arrestado o 21 de xullo do 36 en Xinzo de Limia por reclutar xente para loitar contra os sublevados. A María colleron ao día seguinte da detención de Manuel cando foi o goberno civil a exixir a súa posta en liberdade. De nada serviron as peticións feitas polo sacerdote Fernando Quiroga Palacios, amigo da familia, ante o bispo de Ourense. Manuel Gómez del Valle foi executado o 11 de agosto aos 30 anos de idade no campo de Aragón. A súa sobriña Paz lembrao así. A él o colleron no mismo momento, non? O sea, xa nos primeiros días o tío Manolo xa estaba detido, non? Estuvo 2 días en Xinzo con Fernando Cortón, que era un funcionario de aduanas, colleron os dous e estuveron uns casi 48 horas dicíndolle esta tarde ás 6 matamos. Non, que sorte tendes que non o vamos facer hasta a noite. Ai, que sorte tendes que vai pasar para mañán porque ainda non chegou o jefe.
E así tal, hasta que o trouxeron para aquí, para Ourense. O trouxeron aquí a Ourense e fixeronlle un juicio sumarísimo, pero tuveron que repetilo, e aí xa, bueno, o día 11 de agosto do 36 xa o executaron, fusilaron aquí no campo de Aragón. Ela foi a pedir por o seu fillo ao goberno civil, empezou a moverse, claro, a ver que facían co seu fillo, non? Non lle fixeron caso ningún, e non só eso, sino que a ela xa colleron, e o fillo pequeno, Ricardo, que foi levar unha muda porque había quedado na cárcel, e os levaron para Celanova. A familia de María del Valle aínda conserva as cartas escritas pola súa nai desde as prisións de Celanova e Bande, nas que estivo presa 15 meses. Queridísima hija, recibí tu carta. Me llena de alegría lo que dices en ella, que tu mejor regalo sería el verme fuera de la prisión. Pues yo creo que si Dios quiere, no tardaremos mucho. Tú pídele a la Virgen del Pilar que se acuerde de las presas en su día, que es el día 12, que de buena gana lo pasaría a tu lado. Pero ya que no puede ser, te pido que seas muy buena con tus hermanos y que me escribas. Que pases un muy feliz día de tu santo y recibe muchos besiños de vuestra madre, María del Valle. Nas cartas que temos, a min impresionoume moito cando as vin, porque, bueno, como sempre, preocupadas por a familia, e en esa pídelle de que non vayan a pedir por ela a ningún sitio, porque xa sabedes o que pasa así desas mozas a pedir por eso. Por favor, non os movades, non fagades nada por min, eso tal. E logo tamén a letra. Era unha muller que tiña unha letra bonita e eso. En un mes e pico a letra casi non se reconoce. Casi parece como se a estivera escribindo unha persoa casi analfabeta. Tiña que ela xa sospeitar que a iban a sacar, ou xa había ela, supoño que ainda por riba tamén psicológicamente, pois xa estarían amedrando continuamente. E a diferencia da letra de unha carta a outra é impresionante. A avoa sacaron da cárcel, non lle dixeron nada á familia, e sacaron a ela sacaronna con unha rapaza que se llama Torres, que era unha rapaza de 20 e poucos anos, que pertenecía a UGT, eso ya había estado con ela na cárcel, non? Sacaron as dúas cerca de Xinzo, en Santa María cerca de Santa María de Mosteiro, nun trozo da carretera que lle chaman as Lamas. Pois aí pegaronlle un tiro e deixaronnas botadas na carretera hasta que a encontraron o día seguinte, pois aos paisanos do pobo. Pero claro, os fillos non sabían nada, andaban á súa procura por todos os lados. E deixoulle alguén un papel por debaixo da porta que puña non sigades buscando a mamá, que sei de boa fonte que está enterrada en Mosteiro. Pero os fascistas non se conformaron con isto. Obrigaron a loitar o seu fillo Ricardo no bando franquista e uns días antes de rematar a guerra, un falanxista asasinouno na estación do tren tras a toma de Valencia. Avisáronnos de que pensaban sacalos de Celanova para pasealos, como decían, e que foran a recollelo a amanecida. Eso, efectivamente, foron a recollelo a amanecida e os deixaron salir a él e outros 3 rapaces máis. Co taxi que os foran a recoller, al vir para a cara a Ourense, iban xa os falangistas
nos camións, porque dabanlle liberdade, pero logo aos poucos kilómetros viñan cos camións e os mataban, non? Pero estes chegaron hasta Ourense porque o taxista recorreu polos povos, por carreteiras, con marcais, bueno, por camiños de cabras e tal, e chegaron. E aos poucos días viñeron a buscar para leválo para o nacional, para o campo dos enemigos, no? Que o tiveron hasta o 39 loitando. 4 ou 5 días antes de 1 de abril, estando xa, habíanlle dito que podía volver para casa, e estando na estación en Valencia, un falangista de aquí de Ourense pegoulle un tiro pola espalda, porque as palabras que dixo foi que xa non lle servía e que a máis que xa non tiña dereito a disfrutar da paz que íbamos disfrutar os españoles. Teño unha verdadeira mágoa e unha tristeza enorme, é porque eu sempre digo que a min quitaron a sonrisa e as risas do meu pai. O meu pai nunca o sentín reír, e logo a outra parte que para min é moi dolorosa, que me a deixaran tirada nunha cuneta como se fora unha bolsa de lixo. Como lle contou eu eso aos meus fillos da miña nai? Sería completamente imposible. E claro, ora comprendo o silencio e a tristeza. Como madre, póñome na situación de terlle que contar aos meus fillos as penurias que pasou a miña nai, e penso que non sería capaz de contarlles a realidade. As furas das feridas das mulleres mortas eran a expresión do medo. Pero non doeron máis a María de Beiro os balazos que coseron o seu corpo que os que descoseran antes a seu fillo Manuel, que os que descoserán máis tarde a seu fillo Ricardo. Non magoaron máis a salud as balas que acabaron coa súa vida que as que remataran coa xustiza, pois a esperanza tiña unha parálise e da mazá con hemorraxe interna. Ninguén puido comprendelo na lomba de Lamas. Fusilaran o leite branco, fusilaran a mazá vermella e o terror viña en carro de vacas, aforcando a dignidade co xugo. Claudio Rodríguez Fer. Queremos profundizar agora na situación das mulleres presas no cárcere de Celanova. Facémolo coa historiadora Rosa Cid Galante, que leva anos estudando a represión sufrida polas mulleres durante a Guerra Civil e o franquismo, e moi especialmente a represión sufrida polas mestras. Rosa, benvida, e grazas por aceptar este convite. Gracias a ti por invitarme. Estou encantada de estar aquí contigo. Quería comezar, se che parece, coas investigacións realizadas en torno ao cárcere de mulleres de Celanova, unha prisión a que, como dicía, foron conducidas dúcias de mulleres procedentes da capital durante os primeiros días da sublevación. Que volume de internas chegou a haber ali? Bueno, non temos aínda datos fidedignos porque sabes que hai veces que os rexistros nos arquivos carcelarios pois non se facían dunha forma moi eficiente. Os historiadores e investigadores como Rodrigo Teijeiro ou Pablo Sánchez, que son especialistas no estudo carcelario, pois nos ofrecen datos de que precisamente en Celanova pois houbo un gran número de mulleres, aproximadamente, eles falan de 40 mulleres nos seus inicios, pero despois o Comité da Memoria Histórica de Celanova, que está facendo un labor ímprobo, pois está sacando a luz numerosas nomes de mulleres que estiveron ali recluídas e incluso falaban de espazos moi reducidos para elas, o que quere dicir que en algún momento habería un número cuantioso.
poderían estar seguramente hacinadas e seguramente en unhas condicións de habitabilidade e de salubridade moi precarias. Sí, ademais había como un trasiego delas, algunhas estaban en Bande, mandábanas a Celanova, algunhas estaban en Celanova, mandábanas a Ourense, entón estaban como movilizándoas, probablemente por cuestión de espazo e como ben dis, a salubridade non era moita. Hai algún recorte de hemeroteca que eu tiño localizado que falaba que o cárcere de homes era insufrible. É dicir, nun patio tiñan que sentarse algúns ou arrimarse aos muros para poder andar unhos cantos e iban como a quendas para poderse mover dentro dun patio. De tan amontonados que estaban, non? Sí, supostamente no cárcere de mulleres seguro que pasaba o mesmo. E cales eran os perfis das internas? Estamos falando de mulleres comprometidas políticas sindicalmente ou había de todo un pouco, Rosa? Mira, había poucas que igual militaban de forma activa. Podemos decir que había mulleres que podían estar integradas en sindicatos ou en partidos ou en asociacións políticas de compromiso que as podían ou que podían ser motivo de recluirlas no cárcere. Pero o gran número delas eran familia dos fuxidos, dos denominados bandoleiros, dos que estaban polo monte, dos milicianos, eran nais, irmás, ou mulleres que protexían as súas familias, os seus homes que estaban no monte e entón pois suministraban información, levabanlles comida, hai relatos interesantes e, bueno, por exemplo, incluso Xosé Neira Vilas no seu libro Guerrilleiros recolle relatos de guerrilleiros nos que din que grazas ás súas mulleres puderon sobrevivir no monte. Claro, estas mulleres estaban no foco, no punto de mira das forzas vivas, da Garda, e entón capturábanas a modo de chantaxe para poder localizar os seus obxectivos, que eran os seus homes, os seus pais ou irmáns. En definitiva, gran número delas non eran activas en cuanto ao compromiso político, pero sí colaboradoras con homes que estaban fuxidos. Pero eu teño unha frase, e sempre digo, non hai muller cobarde na defensa dos seus fillos. Estas mulleres demostraron unha gran valentía, porque, claro, estaban xogándose a súa liberdade e incluso a súa vida. Claro, porque eu non sei se as mulleres que estaban ali internas eran mulleres que foran sometidas a un proceso xudicial, é dicir, estaban cumprindo unha condena ou estaban ata que eles quixesen ali, hasta que falaran? Non, sí, sometíanas a un proceso, de xustiza, é dicir, ante un xuiz, ante un consello militar. Normalmente eran os consellos militares que mandaban detelas e sometíanas a un interrogatorio e determinaban despois o seu encarceramento. Xa digo, a veces estes encarceramentos eran bastante longos, a veces eran por meses, non decretaban ou determinaban a sentenza unha pena de 6 meses, outras veces igual de 4 anos, pero despois igual ya reducían. E ollo, hai tamén a curiosidade de que algunhas foron desplazadas a cárceres fora de Galicia. Igual algunhas cara a cárceres de Asturias, outra a cárceres de Burgos ou incluso de Barcelona. É dicir, eso xa era impoñer un duro castigo para elas. Supoño que entre as dúcias de expedientes que terás revisado durante todos estes anos debe haber historias desgarradoras, non? Como a de María del Valle, como a de Salud Torres, paseadas no 37, probablemente represaliadas tamén polo compromiso político non só delas, senón dos seus familiares, non? Sí, claro. Hai veces que, eso xa, o que padeceron estas mulleres xa é o máis doloroso, porque ao final foron asasinadas polo réxime.
pero sí que hai outros casos que sufriron a condea, pois moi duras, e incluso os seus maridos pois foran fusilados, o cal pois, elas levaban consigo o sufrimento da perda do seu home, ou do seu pai, ou do seu irmán, e a máis había que lle sumar pois, a perda da liberdade. A perda da liberdade no cárcere significaba naquela época pois, quedar estigmatizada, quedar marcada, porque ainda que despois saíses do cárcere, pois sempre rondaba ese alento na caluga ou esa sombra de sospeita. Bueno, pois tiñan que andar con moita cautela. Desde logo, non é só sufrir o cárcere dentro do cárcere, como digo moitas veces, senón tamén o cárcere en vida, na súa propia casa, porque ían estar vixiadas e moi controladas. Sabemos se hai rexistros de cantas mulleres puideron ter sido paseadas ou executadas na comarca de Celanova, Rosa? Na comarca de Celanova non hai aínda datos, tampouco temos moitos datos de Ourense, xa digo, aínda está sacándose a luz moita desta investigación, porque, mira, Nuria, vouche facer unha reflexión. A historia de mayúsculas, non? A historia tradicional, sempre se centrou en falar dos homes, non? É dicir, centrar e focalizar a historia pois, nese sentido, digamos, patriarcal, do poder, casi o que son os acontecementos vividos por mulleres foron opacados ou non se tiñan en conta. Entón, claro, agora estáse facendo un exercicio ímprobo para poder indagar nos arquivos, extraer eses datos. Está costando, pero pouquiño a pouco está saindo a luz. Bueno, sigo dicindo que o exemplo de Celanova é estupendo, porque eso pode ser un modelo para outros concellos que fagan o mesmo. Empecen a pescudar nos arquivos, empecen a extraer datos, que non é nada fácil. A veces temos nomes, pero non damos chegado a saber quen eran exactamente estas mulleres. Entón, eso, hai que seguir nelo. Referímonos ás mulleres executadas, ás mulleres encarceradas, pero logo hai outro grupo de mulleres, Rosa, sobre todo as mestras, que igual non eran executadas nin encarceradas, pero sí que viviron outro tipo de represión. Viviron a depuración, eran apartadas dos pupitres. Por qué? Por que elas? Bueno, pois mira, como sabedes e todo o mundo pois, ten en coñecemento, pois chegado a dictadura, os mestres e mestras foron obxecto de un auténtico control e vixiancia. O réxime non se podía permitir ter como mestres e mestras pois docentes que se formaran na República ou que tiveran ideas republicanas, que puderan transmitir despois aos nenos e ao povo. Entón, como digo, creáronse as comisións de depuración que traballaron a esgalla para poder contar con informes detallados de cada mestre e mestra e das súas filiacións. As súas filiacións políticas, a súa forma de vida, os seus pensamentos, as súas conductas. Bueno, pois, claro, como o magisterio era unha profesión moi feminizada, pois aquí moitas mestras tiveron que pasar por esa peneira, por ese control do réxime. E claro, entre elas sempre vai haber, pois había un grupo de mestras moi comprometidas. Comprometidas porque estaban afiliadas á Asociación de Traballadores da Ensinanza en Ourense, a coñecida por Ateo. Pero outras tamén foron sancionadas porque igual os seus métodos de ensinanza, pois polas súas formas e prácticas na escola, pois non eran adecuadas. Entón, acababan sendo denunciadas. E moitas si foron castigadas, apartadas da docencia, outras foron suspendidas de emprego e soldo por meses ou anos, outras foron desterradas fora da provincia ou dentro da provincia, e así eran pois moi supervisadas
dado que o réxime non permitía que saísen dos lindes que marcaba os novos principios que determinaba a dictadura. Non sei se entre as mestras depuradas das que estamos a falar hai algunha historia que te chamara especialmente a atención estes anos. Bueno, pois hai varias, non? Hai varias mulleres das que eu teño recollido bastante información. A veces as acusacións proviñan eran caprichosas e arbitrarias. Procedían moitas veces as denuncias por parte do párroco da zona, pois que non vía con bos ollos a atitude da mestra e entón pois mandaba un escrito á man, á comisión depuradora, porque consideraba que era preciso que se investigara esa mestra. A doña Amparo González Pereira, maestra interina de la Escuela Nacional de Calvos en el municipio de Ramiranes, resulta que don José Vázquez, padre de familia del distrito escolar, informa que militó en el Frente Popular, que el párroco dice que manifiesto con relación a dichos cargos que no milité en el Frente Popular ni en ningún otro partido político, siendo por lo tanto completamente apolítica, no debiendo figurar mi nombre en ninguna lista de afiliados a dichos partidos. Mi ideología ha tendido siempre a fomentar las doctrinas derechistas, como lo prueba el que haya sido educado. Maestra interina de Calvos en el municipio de Ramiranes, para que pueda continuar rigiendo Escuela Nacional. Orense, 4 de abril de 1938, segundo año triunfal. A ver, eu teño casos, por exemplo, Mercedes do Campo de la Fuente, unha muller que formou parte do Partido Galeguista en Ourense, era a secretaria do grupo femenino do Partido Galeguista, que, como sabedes, pois é o único grupo que se creou en Galicia como grupo femenino dentro do Partido Galeguista. Bueno, esta muller era secretaria, daba mítines, pero chegado a guerra, ela estaba destinada nunha escola preto daqui da capital, e o párroco dio un escrito á comisión depuradora porque afirmaba con rotundidade que ela tiña ideas socialistas, que ela votara a Fronte Popular, que a súa familia era de clara ideoloxía socialista. Entón, esa carta remítese á comisión depuradora ao presidente, e o presidente empeza a extraer información, pide informes ás forzas vivas, ao alcalde, ao garda civil, incluso ao médico, aos pais dos nenos da escola, e entón recaban informes sobre ela, ponlles digamos que despois a comisión depuradora confírmalle a mestra a sanción, ela ten ainda a oportunidade de defenderse, pero despois venlle xa a sanción, e neste caso a Mercedes condenaron ao desterro nunha aldea moi remota en Manzaneda. É curioso, non? Esa estrategia das autoridades franquistas de tentar manchar o nome para que sexan desprezadas polos seus propios veciños, non? Claro, é que aí está a cuestión. Estes procesos eran moi longos, non se resolvían nun mes. Igual a mestra padecía esta situación durante un ano e medio, porque entre que recababan informes, despois lle puñan a sanción a ela a súa vez podía alegar a súa defensa e enviar outros informes. Igual duraba un ano e medio todo este proceso e acababa, como digo, igual apartándoa do ensino ou desterrándoa. Entón, que pode sentir esa muller no pobo, que pode estar dicindo os veciños sobre ela, e entón, bueno, pois está xulgada non tanto pola comisión depuradora, sino tamén pola sociedade na que vive. Despois, casos de mestras que exercían en Celanova, bueno, pois argumentaban sobre elas que tiñan un carácter infernal, que eran auténticamente socialistas e que obrigaban aos nenos a levantar o puño en alto. Entón, claro, estas acusacións
pois podían ser incluso falsas, porque nesa época moitas mulleres tampouco se querían significar moito, porque sabían que entraba en xogo a súa supervivencia. Imagínate, elas podían saber que quedaban sin traballo e tiñan fillos ao seu cargo e entón temían perder a súa posibilidade de traballar. Pero era así de duro nesa época. A guerra durou 3 anos, pero a ditadura posterior durou case 40. Que foi de todas Exacto. estas mulleres? Chegaron a ser restituídas aos seus postos nalgún momento antes da chegada da democracia? Vale, pois direiche, en total na provincia, na provincia foron supervisadas todas as mestras e aproximadamente unhas 200 foron depuradas, foron sancionadas. Algunhas con sancións un pouco máis leves e outras con sancións moi duras. Eu teño visto documentos, Nuria, moi espeluznantes, porque te queda así moi grabado na mente, de mestras que rogaban a súa reinserción no traballo, porque non tiñan que comer. Algunhas mestras chegaban a pedir, por favor, o seu reingreso para poder seguir dando clase. E entón, pois era moi duro porque estaban moi necesitadas. E entonces, pois algunhas si volvían a recuperar o seu traballo, pasado un longo tempo, reincorporábanse. A outras as xubilaban xa de forma casi forzosa, xa lle dicían, vostede xa está casi na edade de xubilación, xa xubilamos forzosamente, pero outras sí que pedían, do seu puño e letra, pois a gana de volver a reincorporarse para poder seguir sobrevivindo. Pois Rosa Cid Galante, historiadora, grazas por querer estar hoxe comigo aquí compartindo as túas ensinanzas e sobre todo por achegarnos a túa mirada violeta dun conflito que invisibilizou máis se cabe as mulleres galegas. Grazas. Moitísimas gracias a ti, enhoraboa polo teu traballo e, hasta sempre. Ata sempre. Falar de Celanova é falar de Celso Emilio Ferreiro. O teito é de pedra son os muros e as tebras, de pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as olladas son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan, feitos están tamén de pedra. E eu, morrendo, nesta longa noite de pedra. O teito é de pedra son os muros e as tebras. 24 anos tiña Celso Emilio Ferreiro cando encerraron no mosteiro de Celanova. El, que fixo a guerra en Asturias, foi detido ata en 2 ocasións tras estourar a guerra civil. Tras o seu segundo arresto foi condenado a morte, pero a mediación de familiares e amigos impediu a súa execución. Aqueles 3 días que estivo preso no mosteiro deixarían pegada na traxectoria vital do poeta. Facemos memoria a través da ollada do seu fillo Xavier Ferreiro. A primeira detención foi sobre o 21 de xullo de 1936. Daquela, meu pai formaba parte das mocedades galeguistas da zona de Celanova. El Pepe Velo, Remixio Gándara, moita xente. O 21 de xullo de 1936 hai unha reunión das mocedades para ver que facían, porque chegaban noticias dun levantamento inminente, non? De militar. Entón, pois, nesa xuntanza decidiron algúns, Pepe Velo, Remixio Gándara e meu pai, non sei se había outra xente, decidiron que había que facer algo e baixaron a Ourense, dirixíndose ao edificio do goberno civil daquela, para falar con o gobernador. Este escoitounos, porque o que iban con a idea de que o gobernador distribuíra armas entre a poboación para defender a legitimidade republicana. Cosa que o gobernador non fixo, escoitounos, pero despois mandounos apresar e pasaron os calabozos da cárcere de Ourense. Ali estuveron un tempo
hasta que pola mañá pois escoitaron voces e abriron, resulta que eran ni máis ni menos que falanxistas que entraban para liberar a toda a xente que estaba na cadea, o grito de arriba España e fuera todo Dios. Entón abriron as portas e deixaron sair a toda a xente que estaba, porque eles pensaban que a xente que estaba na cadea eran tamén camaradas falanxistas. Motivado por esta situación, tanto meu pai como os seus compañeiros tuveron que fuxir, tuveron que desaparecer. Daquela, pois, meu pai estuvo dando tumbos dun sitio para outro na comarca de Celanova, buscando onde esconderse. Pero tanto el como Pepe Velo e outros, antes de desaparecer, subiron ao monte que hai perto de Celanova, levando dinamita para voar unha conducción eléctrica, que sería daquela época de alta tensión, máis ou menos, pero a dinamita non funcionou e tuveron que marchar correndo. Entón, aí rematou a súa actividade, digamos, de oposición ao novo réxime. Daquela, pois a familia estaba moi preocupada polo que estaba acontecendo, sobre todo por a trayectoria de meu pai. Claro, el estaba implicado no activismo militante das mocedades galeguistas. A mocedade galeguista de Celanova, co paso do tempo, radicalizáronse, non? Voltándose máis nacionalistas, e claro, aquilo marcaba un antes e un despois. Entón a familia pois estaba preocupada, amigos que a mellor non estaban tan significados, porque claro, un golpe militar non era calquera cousa. O caso é que meu pai, bueno, pois marchou ao frente de Asturias, onde ali, bueno, pois ingresou como soldado raso. A segunda detención tiña que ver, pois, máis ou menos sobre 1937, con un permiso que meu pai conseguiu, porque a mãe estaba doente, pois a verdade é que non sei que enfermidade tería. O caso que deron ese permiso e meu pai retornou a Celanova unha tempada para estar coa mãe. Nese tempo a mãe mellorou e, bueno, pois en unha daquelas noites, andando polos bares e tascas de Celanova, pois seguramente por efectos do viño, pola amargura que podía ter ou polo que fora, pois dedicouse a dar berros viva a Rusia, cousas así. Entón, pois foi denunciado e foi detido. O capitán militar de Ourense pois había dictado que o fusilaran na plaza. Bueno, o caso é que meu pai estuvo 3 días e 3 noites no que fora, que anteriormente non era calabozo, sino que era un almacén, pero convertido por motivos de necesidade en calabozo. Estuvo ali 3 días e 3 noites continuados. E despois, bueno, por negociacións dun irmão que tiña, que estaba na falanxe, ese irmão de meu pai, na falanxe de Ourense, non? A pesar das diferencias políticas, o irmão axudouno, e, bueno, pois a cousa quedou aí. E daquela, pois, retornou outra vez a Asturias, a guerra. Manos arriba y boca abajo el pueblo. Venimos a instalar el silencio. No perdamos el tiempo. 0 preguntas, 0 movimientos. Controlaremos las mariposas y el viento, el amor y los rezos, la luz y el alimento. Degollaremos el pensamiento, injertaremos los sueños y serán nuestros, vuestros esqueletos. Ese poemario de Guimbau era un material que recibiu a miña mãe
en 1980, que mandoulle unha profesora, filla de un amigo din, por intermedio do profesor Alonso Montero. Ese material pues, quedou na casa pois, absolutamente esquecido e descoñecido, hasta que eu decidí pois, facer un libro e editalo, non? Nese libro hai un material que teñen orixes diferentes, non? E unha parte deles podes establecer que eran anteriores á guerra. Outros non, outros escritos no frente, penso que non estaban feitos para ser editados ni publicados. Pouco, non creo. A presión exercida polos franquistas sobre Celso Emilio levaron a escribir un dos poemas máis controvertidos do autor. No ano 37 sae da súa pluma Prisioneros, un texto no que ensalza a figura do ditador. Van llegando los vencidos van llegando, doblados, sucios los cuerpos, llenos de lacras y harapos. Venid los hijos perdidos, venid aquí descarriados. La sangre de nuestros héroes los tiene recuperados. Debe ser unha encarga como foi o de Lenin. Unha época como aquela que era unha dictadura, ninguén podía moverse de aquí para lá, pero traballo, sair, entrar, sin formar parte do que chamaban movimento. Era imposible, porque o que quixera facelo tiña que marchar do país, ou simplemente estar morto, claro. No ano 1966, o aburrimento e o noxo vital leva a emigrar a Venezuela. Celso Emilio agardaba topar en Caracas a Galicia da Resistencia, un pobo vivo, activo e ceibe, comprometido coa democracia, pero o que viu chegar foi inxuria, menosprecio, coacción e deslealdade. Il chega ali pois tendo esa mentalidade, non? De que o galego era o que iba a redimir aos galegos que estaban no continente, non? Pero claro, o caso non foi así. O libro que escribiu, o de viaxe, é un libro que no seu momento non foi comprendido, porque non era un libro que atacara a migración, non atacaban aos emigrantes, senón un tipo de emigrante. En Venezuela, en concreto en Caracas, a embaixada española pois exercía as súas presións, non, sobre as sociedades de emigrantes, en concreto que había traballado o meu pai, que era a Hermandade Galega, do que había sido expulsado, non? Entón, ese libro de viaxe reflexa un estado de descomposición daquela atmósfera da emigración. Chegar a un país onde que ves emigrante, esa esperanza de que ali vas a topar unha nova Galicia renovada, limpa, pero non é así. Ali o que atopa é outra situación moi diferente. No ano 1973 o poeta regresa a España. Desde o primeiro momento, Celso Emilio debeu aprender a esquivar a coitela da censura. Hai 2 anos, o seu fillo Xavier atopou nos caixóns os poemas que Celso Emilio nunca puido publicar. Falamos de Cabronario, un poemario a man armada, atrevido e irreverente, escrito en Venezuela e prohibido en España, que ataca directamente aos responsables dun réxime que afundiu a todo o país nunha longa e interminable noite de pedra. Alí atopamos o poema Paco el Cabrón. Cabrón que nos escupe y que nos mea. Cabrón de la cabrona clerecía, que ensalza tu cabrona tiranía, del gobierno cabrón de misa y torta. Y aquí mi cabronada acabaría. Pero hay un cabrón más todavía, que es el pueblo cabrón que te soporta. Celso Emilio Ferreiro. Estade atentos, estade atentas, porque moi pronto publicaránse novos inéditos de Celso Emilio Ferreiro.
Momento xa de repasar as actividades programadas en Galicia co gallo do ano Castelao. O Consello da Cultura Galega volcase na figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao co gallo do 75 aniversario do seu pasamento. Prometeron ir publicando cada mes arquivos e documentos cos que dar a coñecer o Castelao máis descoñecido e así o están facendo desde o pasado mes de xaneiro. Entre eles figura o único documento sonoro que se conserva de Castelao. Amigos, apenas separado de vosotros por un tabique, no estoy presente, pero creo que os oigo y que vosotros oís el latido. Queremos coñecer un pouco máis sobre a intrahistoria deste documento. Manuel Gago é director de culturagalega.gal, a plataforma de divulgación do Consello da Cultura Galega. Manuel, de onde ven e como tivo acceso o Consello a este material? Sí, pois, bueno, este documento de alguma forma está moi ligado á propia historia do Consello, porque ten que ver, digamos, cando nace o Consello, digamos que o peso da emigración en América, do papel que xogou cidades como Buenos Aires, Montevideo ou La Habana, é aínda moi importante, é dicir, no imaginario da xente, está moi vivo, e hai unha certa idea de que é necesario, de alguma forma, recuperar parte dos materiais das comunidades galegas que estaban ali e que en aquel momento pois xa estaban, digamos, cambiando de fase, empezando a cambiar de fase, non? Entón, o Consello volcouse moito a intentar de alguma forma establecer lazos con todas esas comunidades, emprender proxectos pois de digitalización, de fotografía en aquela época, despois para intentar recuperar diferentes tipos de materiais, non? Hemerotecas, actas das sociedades de migrantes, libros e publicacións desa época e tal. E aí foi un pouco onde Afonso Vázquez Monxardín, que daquela fora o promotor un pouco do arquivo sonoro, é dicir, de un dos servizos que pasou a ter o Consello, un dos centros de documentación, foi cando, digamos, mercé as viaxes que se facían a Buenos Aires, pois acabou, digamos, batendo con este documento, non? Con este documento sonoro que fora un pouco preservado pois a partir, digamos, da custodia de Tacholas, do famoso actor galego que de alguma forma é un amigo de Castelao e da súa familia, non? Entón foi aí cando se puido recuperar e de alguma forma traer de novo para Galicia, non? Non sei se pode haber, que sospitades que pode haber máis pezas deste tipo, máis pezas sonoras deste tipo sobre Castelao. Mira, esa é a pregunta do millón, porque nos de feito sempre recalcamos que é o único documento sonoro localizado a todo momento, ou polo menos do que nós temos constancia a todo momento, porque eu particularmente que son un señor moi ilusionado con estas cousas, sei, no. tendo a creer que existe máis. Fálase algo de algún documento que pode quedar en Galicia de 8 segundos de duración, pero que ninguén escoitou, ou polo menos varias persoas din que existe, pero aínda non se pode escoitar, que estamos tras o rastro del. E podría haber tamén algún fragmento ou parte de algún discurso pronunciado tamén en Argentina ou en Uruguai, pero estamos, digamos, a procura a ver se en algún momento conseguimos localizalo. Eu a verdade é que e creo que todo o mundo que de alguma forma está participando neste tipo de traballos non tiramos a toalla, de feito. E eu estou convencido que se o hai, Manuel Gago vai dar con el. Bueno, Manuel Gago ou alguén, non queréis, porque xente que ten moito máis contantos que a min. Pero me parece, por exemplo, moi raro que fíxate que, por exemplo, casi todos os documentos sonoros que temos das grandes figuras da cultura galega do século XX non foron gravados en Galicia, foron gravados en América, por dous motivos. Unha, porque tiñan a tecnoloxía, ali había actos públicos con eles, tiñan a tecnoloxía e despois tiñan a cultura de gravar, que eso tamén é outra, non? Entón, resístome a creer que non hai nos arquivos, por exemplo, norteamericanos, nos que sabemos que Castelao perfectamente deu algúns mítines, algún deles multitudinario, por exemplo, un que deu en Nova York, nun parque que parece que estaba cheo de galegos hasta a bandeira. Nego-me a creer que en algunha desas actos públicos pro república que houbo en Estados Unidos que non haxa máis voz de Castelao por aí. E, de feito, unha intrahistoria moi curiosa con isto da voz de Castelao que contou Afonso Vázquez Monxardín e que é un exemplo
do feble que pode ser a historia, do feble que pode ser a memoria, non? É que este documento, esta fono postal de Castelao, que pensemos que era unha especie de WhatsApp de audio da época, é dicir, porque era algo que se grababa na central de correos, te metías ali nunha cabina, grababas eso e mandabas, e iba por unha cara, pola outra cara a outra persoa podía gravar a outra, digamos, unha resposta en voz, o sea, que era un WhatsApp un pouco en diferido, pero era un WhatsApp. Bueno, pois como Castelao o fixo en castelán, houbera en Bos Aires quen quería destruir o documento porque lle daba vergoña ou non lle gustaba que, digamos, que a única voz de Castelao que se conservara fora en castelán. Hai que decir que un castelán cunha prosodia galega de cuidado, é dicir, enorme, non? Sí, Pero... exactamente. Está claro que ese documento sonoro foi un dos agasallos que nos fixo o Consello da Cultura Galega co arranque deste ano Castelao, pero non sei se podemos adiantar algunha sorpresa. Que máis cousas iremos vendo na web, Manuel? Sí. Como antes comentabas, un aspecto que creo que vai ser moi importante é que é, digamos, o castelán nos documentos. Vai ser un conxunto de materiais documentais que imos a localizar, que son documentos que van valer para investigadores, pero que nos concebimos para que os ves a todo o mundo, porque son moi sorprendentes. E poño un caso do primeiro que fixemos, que é a inauguración da estatua de Rianxo de Castelao, no 75. Toda a documentación vinculada á inauguración desa estatua. E dirás ti, pois, isto debe ser papéis administrativos. Bueno, relativamente, porque o que nos está contando unha historia o difícil que foi inaugurar unha estatua a Castelao no tardofranquismo. Sí, porque aínda non morrera o ditador. Efectivamente, entón, os papéis contan unhas historias increíbles de negociacións, de búsqueda de contactos, de enfrentamentos incluso entre os propios, entre a Galicia de Alemar e a de aquí, de diferencias ideolóxicas, de unhas sutilezas tremendas que un queda alucinado de todo o que sucedeu alrededor da inauguración dunha estatua, non? Entón, son materiais moi interesantes e vamos ir subindo outros, digamos, outro conxunto de documentos que a veces teñen que ver coa biografía de Castelao e a veces teñen que ver coa memoria de Castelao, que comeza a ser moi interesante tamén. Non sei se me podes avanzar algo. Bueno, aí estamos traballando, iremos subindo un poquinho máis sobre eso, pero sí podo avanzar tamén de outras cousas nas que estamos traballando. Dime. Por exemplo, un aspecto moi interesante do que estamos traballando é alrededor do último libro que publicou Castelao, que el chegou a ver en vida. Chegou a ver en vida na cama do hospital do Centro Galego onde morreu. De feito, chegou a asinar 50 exemplares. Fíxate o simbólico que era isto, que foi o traballo da súa vida, das cruces de pedra na Galicia e na Bretaña. Entón, este libro, a todo correr, os galegos de Bos Aires o editaron prácticamente días en prelos, en dormir, para que Castelao pudiera ter os primeiros exemplares antes de morrer e os pudiera asinar. Nós temos un deles no Consello. E esta obra, que para él foi obra da súa vida, é dicir, el sempre defendeu que esta obra que de alguma forma lle acompañou, é dicir, porque esta obra acompañou o seu traballo pois prácticamente dos anos 20, que empezou a dibuixar cruceiros nos anos 10-20 ata a viaxe a Bretaña, que para el foi tremendamente reveladora, e a vida despois. Entón, o que imos facer vai ser unha cousa bastante interesante, xeolocalizando, comparando, abrindo unha especie de fiesta virtual entre a Bretaña e Galicia, localizando todos aqueles cruceiros que Castelao nos que Castelao atopaba semellanzas entre sí. Que interesante. É dicir, esa idea dun espello, non? Un espello atlántico, pois estamos desenvolvendo un pouco ese propio esquema na web, e será un dos proxectos que saquemos este ano que creo que vai ser moi bonito, non? Moitos se ten publicado sobre o intelectual de Rianxo, unha figura poliédrica, todo un torrente de creatividade, pero ti que cara de Castelao crees que é a máis descoñecida? En cal deberíamos poñer o acento neste ano Castelao? Vamos a ver, Castelao, temos a inmensa sorte de que foi unha persoa que tivo moitísimas facetas diferentes, entón, de alguma forma, hai un Castelao para cada persoa. É dicir, hai xente que vai preferir o Castelao político, ou xente que vai preferir o Castelao artista, o Castelao humorista, ou o Castelao diarista, non? É dicir, ese Castelao que recoñece. Eu creo que me parecería moi interesante, entre todos os Castelaos que hai, un que me gusta a mí moito é aquel Castelao que, de alguma forma, está moi influído pola arte do seu tempo, pola arte do pasado. É dicir, o Castelao que se conecta a través de referencias visuais con outros ámbitos artísticos que van desde o Xapón,
ata os países nórdicos, pasando pola reinvención de alguma forma da tradición románica galega, e que ten cadros que están moitas veces cheos de símbolos, un pouco enigmáticos, cadros que a veces nos plantexan un enigma, non? Entonces a mí me gustaría moito explorar ese castelao da arte e da relación cos lugares nos que se inspirou e coñeceu. E despois outra cousa que me gustaría, que está realmente creo que sin investigar ou que está sin traballar e que eu creo que ainda se pode facer un labor de recollida, é algo que a mí sempre me intrigou moito e me gustaría facer algo este ano para dentro destas proxectos do Consello, que é o castelao na memoria das persoas. Porque ainda existiron vellos hai pouco, e agora o que sabemos é a través dos seus fillos, que foron a mítines de castelao. E unha cousa increíble é preguntar por que se acordan do mitin, por que se acordan dos mítines. E que é o que recordan dos mítines? Metáforas, parábolas. É unha cousa increíble. É dicir, acórdanse dos mítines que Castelao lles facía parábolas. Entón decía, por que ese como fillo que vai a non sei onde, ese como pau. É dicir, Castelao aprender da oratoria e da retórica do seu tempo, da oratoria dos curas, de falarlle a xente en unha linguaxe que a xente asociara co seu mundo, comprendera co seu mundo. Entonces, digamos, as diferentes memorias que é moi curioso como a xenta, como aqueles vellos, eu ainda falei con algúns vellos tamén que o recordaban, acordábanse do mitin e entonces recitaban a parte do mitin. Fíxate. É unha cousa, mítines do ano 35, ano 35, 34, 36, é dicir, son mítines, pois, entonces sempre dicían, Castelao decía, e sempre hai como unhas 4 ou 5 parábolas destas, é dicir, o pau, a cerna que rompe no árbore, a pedra que non se dá picado, sempre lles utilizaba unhas imaxes que eles podían entender perfectamente, entonces quedábanse con elas e chegaron na súa memoria todos. Entonces me parecería moi interesante sacar ese castelao co que a xente se quedou, co recordo que se quedou. Pois tomamos nota, iremos seguramente descubrindo esas caras descoñecidas de Castelao ao longo de todo este ano e farémolo grazas ao Consello da Cultura Galega tamén. Manuel Gago, moitísimas grazas por pasarte por aquí. Unha aperta. Grazas a vos. En no vindeiro capítulo adentrarémonos na illa de San Simón. Era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento te podían sacar para matar. Os que morreron dentro da illa, que poden andar sobre 500 e pico, hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para filar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700, non? El fixo un diario de toda a súa estadía en San Simón. Cando o levan a fusilar, o entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entreganlle a súa moza, Lola, probablemente por medo a que eso o delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde Carballera se despide de Lola 1 hora e cuarto antes de ser fusilado. Pois ata aquí chegamos. Recibe un saúdo de Nuria López e de Fernán McCormick, que enriqueceu este capítulo coas súas narracións. Lembra, podes atoparnos en iBooks e en Spotify. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.